Ola, que tal? Benvidos a unha nova entrevista en Diario da Arousa. Hoxe está con nos Rubén González, que é o presidente da asociación, do Clube Mariño do Salnés de Cambados. Bos días, Rubén, gracias por vir ata aquí. Moitas grazas a vos por convidar. Nada, contame un pouquiño, porque dedicades vos a reparar embarcacións antigas, a recuperar esta tradición mariñeira galega. Contame un pouquiño de que vai. A nosa actividade xira en torno aos barcos tradicionais, pero a maiores dos barcos tamén tratamos de conservar as culturas e tradicións mariñeiras tamén da vila. É a nosa idea. Mantemos, restauramos e despois tamén facemos o equipo no clube navegando en conxunto neses barcos. E que tipo de barcos son os tradicionais de Cambados, digamos? Pois, en Cambados, a finais dos séculos 50, perdeuse moita cultura das embarcacións tradicionais, pero había unha gran riqueza en torno aos barcos tradicionais. Actualmente, os que máis quedan, podemos dicir que son as conocidas dornas, que son as que máis nombre teñen, pero en Cambados era unha vila mariñeira onde había motoras, onde había racús, había gamelas, que era unha tipoloxía moi típica da zona. Era unha gamela que recuperamos os planos fai pouquiño, da gamela única que se construía en Cambados, que era unha gamela que se diferencia en todas as demais da costa de Galicia, pola súa técnica constructiva, que a fai un pouco especial. E por qué? Por que é diferente das outras? Pois, sobre todo polo tamaño, que eran unhas embarcacións dun porte moito maior, que incluso se ian a faenar fora da ría, cando había bo tempo no verán, e depois pola construcción do que é o plan da embarcación, que en vez de facerse en sentido transversal á quilla da embarcación, así cruzadas de lado a lado, se facía de proa a popa, ao largo do barco. É a súa característica. E como recuperastes, como averiguastes como se facían? Pois foi un proxecto en conxunto coa Cofradía de Pescadores de Cambados, que unha compañeira, Adela Leiro, fixo un proxecto de recuperación de información e solicitou. Entonces, a través de documentación e fotografías antiguas, se observou ese barco, que chamaba moita atención porque era diferente a todos os demais, e a raíz deso se fixo un proceso de investigación, de falar con xente que todavía recordaba, que traballaba nelas, e se foi facendo un plano cun carpinteiro de Ribeira. A través das fotos se traduceu a plano. O sea, construístes unha desde cero? Todavía non construímos. Está o proceso a media, sí. Temos os planos que son fieles ás orixinales e estamos en proceso de encontrar financiación para construir unha réplica. Claro, esa financiación, pois supoño que pedides axudas ou subvencións ou algo así, non? O financiamento da asociación é a través das cuotas de socios, que como quen di é o que fai o pago dos gastos correntes, por así decirlo, de administración, seguros, plazas de amarras e demais. E depois os proxectos de rehabilitación sí que teñen que ser apoiados polas institucións públicas, porque para nós se nos quedan un pouco grandes esas inversións. Claro, porque canto pode ascender facer unha gamela? Unha construcción dunha gamela de 8 metros, como era que nos fixemos os planos, ascende a 25.000, 30.000 euros, sí. Caramba. É que nestes últimos anos todo o tema de madeiras e demais subeu moito. E hai que ter en conta tamén que o sector da carpintería de Ribeira non ofrece moitas opcións. Quedan moi poucos profesionais que poidan asumir un proxecto desta natureza. Claro, iba a preguntar onde conseguides eses profesionais que saiban reparar e que saiban construir ese tipo de embarcacións. Neste momento, a verdade é que cada vez son menos. Nesta zona, na Ría da Arousa, contamos con Astilleros Garrido e tamén con Astilleros Catoira. En Catoira, sí. E nas outras rías queda todavía algún, pero queda moi pouquiño. A verdade é que é un problema que a falta de relevo xeracional para ese oficio. Sí. Falabasme dos socios, cantos socios tedes agora mesmo? Actualmente somos sobre 70 socios, sí. 70. Os últimos anos andamos en esa cifra, 60, 70. E as cuotas, que cuotas son? Nos pagamos 50 euros, na que vai incluído tamén un seguro. O ano? Sí, 50 euros anuais. Facedes, despois tamén saídes a navegar? Sí, na temporada de navegación, que suele ser primavera a verán, aí sí que facemos actividades de navegación, escola interna de socios, e sempre tratamos tamén de facer unha ou dúas escolas donde publicitalas para que a xente se achegue a navegación tradicional. Para que coñezan e aprendan un pouquiño. Claro. Como gancho para que coñezcan as embarcacións e todo o que rodea. Claro, quen tedes profesores que enseñan? Non, facémoslo de xeito interno, sí. Publicitámoslo como faite socio e apoia ao noso colectivo e nós tendemos a man e durante un fin de semana ensinamos a navegar e o que son as embarcacións as persoas que queiran achegarse. Claro. Que dificultades ten, dirías ti, navegar neste tipo de embarcacións así tradicionais? É difícil, é complicado ou non? Cada barco ten a súa forma de navegar, pero realmente o complicado destas embarcacións é poder mantelas dun xeito bo durante todo o ano. A navegación en sí, o único que ten que ser é que mínimo 2 persoas
para facer as maniobras máis sencillas, pero somos uns privilexiados porque na zona de Cambados estamos nunha parte da ría que é moi tranquila para navegar. E é unha zona moi boa de prácticas, sí, para que a xente colla a navegación, non hai moita mar picado, os ventos non son ser moi fortes, entonces é unha zona moi boa para facer as escolas. E que dirías ti que o que máis che gusta a ti de sair a navegar, que é o que máis disfrutas? Para min, o compartir un momento de desconexión de terra, non? Sí. E compartir a experiencia de navegación con outra persoa. Unha vez que estás no mar, todo o demais que en terra nos parece que nos importa, que nos pesa, te pasa un segundo plano. Sí. E simplemente disfrutas da experiencia de estar navegando con outra persoa, de poder coñecerse e tamén de poder estar vivindo o que vivían os nosos antepasados e co que tanto traballaron para sacar adiante as súas familias. Nos en este momento o vemos desde un punto de vista de lecer, Claro. pero seguimos dando o valor que todavía creemos que ten. Sí. E outro día entrevistaba a unha persoa que era dun club de pesca e dicíame o mismo, que era como terapéutico sair Sí. ao mar e que era que se máis xente fora ao mar iría menos xente ao psicólogo. Sí, bueno, a saúde mental é un tema bastante importante, pero sí é certo que axuda a Axuda a desconectar, sí, sí, sí. Estas embarcacións que recuperades, as que reparades, de Sí. onde saen? De onde as Pois encontrades? en sí os socios do colectivo e as socias é como unha rede de vixías que cada vez que ven unha embarcación tradicional que está preto de ir ao lume ou polas típicas fogueiras de San Xoán, que é algo habitual, que cada vez pasa menos por sorte, pero Bótanos a... sigue pasando, sí. E despois o boca a boca de meu familiar tiña esta embarcación ou teño esta información, entonces se van tirando aí dos fíos e se vai investigando sobre elas. E ides recuperando. Sí, en función tamén do que o colectivo precisa, non? Porque somos 70 socios, pero non podemos ter 70 barcos, sabes? Entonces sempre intentamos ir a xogo dos persoas que navegan, cas embarcacións que temos. Cantas tedes ahora mesmo? Ahora mesmo temos 4. Ven unha quinta en restauración, está na recta final. E desas 4, pois que tipos son cada unha? Pois temos 3 dornas, dúas dornas de calime, que son as que chaman dornas de tope, que son unhas dornas un poquinho máis pequenas e con unha construcción bastante, podemos decir, autóctona da zona, que son coas tablas superpostas entre sí. Logo tamén temos unha embarcación un poquinho máis grande, que é unha dorna de tope, que o nombre de tope é porque os vances, as tablas do forro, están apoiadas unha sobre outra, van continuadas, vamos, é como se fora un bote, por así decirlo, ¿no? Para traducilo. E logo tamén temos un loro, que o loro tamén é unha variante do que se chama chalana, pero é única tamén de Cambados. É un barco moi largo, fino, para remar. Estaba pensado para poder ir a faenar, cando iban a coller berberechos para usarlo tamén como carga. Sí. Hai algunhas que atopades o mellor que non teñen posibilidade de recuperarse, que están xa en tan mal estado que non se poden recuperar? Cando non se poden recuperar, o que se lle fai é, bueno, o estudio, fotografías, e sempre se lle trata de sacar os planos para que quede na memoria tamén. Sempre buscarlle tamén o que foi a súa vida, non? Porque unha embarcación, como quen di, é un ser vivo que nace dunha idea de unha persoa e sempre se lle busca o seu traxecto vital tamén a embarcación. Claro. Cando se poda topar mellor sempre, sí. Sí. E onde as gardades normalmente? En este momento contamos co apoio do Concello de Cambados, que nos ten cedido un espazo no polígono, unha nave, coa que contan eles, e estamos sendo usufrutuarios dese ben, e podemos facer a varada e o invernaxe das embarcacións nesa nave, sí. Claro. Requiren durante o inverno algún mantemento especial? Si as madeiras, podemos dicir que é un ser vivo, como non están mortas, precisan de que sempre se lle vaya dando o tratamento, non? Aceites e tamén para a protección de fungos e demais. Entonces, na temporada de invernaxe, se lle aplican esos tratamentos e pouco antes de voltar ao mar, sobre maio, que nos facemos normalmente a botadura das embarcacións o 17 de maio, coincidindo, e se preparan de pinturas e demais. Contábasme antes, para facer unha dende cero eran 25.000 ou algo así me dixeches, para reparar unha, canto pode costar? O problema que ten esa embarcación que comentábamos é que non existe ninguna. Xa. Sí, está no olvido. Despois, para facer dornas que son as máis coñecidas, as dornas de polveiras, que son as que se empregan para regatas e demais, que é o que ten máis visibilidade ahora mesmo, esas embarcacións se poderían chegar a construir entre 5.000 e 6.000 euros, depende un pouco. Tamén falta que nas faga, sí. Claro. Pero o bo é que, máis que facerse, se están rehabilitando moitas. Claro. Porque había moitas guardadas en garaxes, moitas que todavía había xente que iba a pescar en elas e demais. Entonces, quen ten interés de todavía navegar a vela,
o que procura sempre, en vez de construir, rehabilitar. Rehabilitar. Sí, sí, sí. Rehabilitalas pode ser moi caro ou como... No, si eres algo mañoso coa carpintería, o pode facer un mismo incluso, pero rehabilitar unha embarcación poderán ser 1.000, 2.000 euros, dese tipo, dunha dorna de 9 cuartas, sí. E ti dentro do clube, aparte de ser presidente, navegar, non sei se ti tamén reparas ou tamén tes Sí, coñecementos. a min que me gusta moito o tema da carpintería, que me Sí. ven de familia, entonces sí me gusta rehabilitar. Todavía aprendendo a facer, pides moito consello dos profesionais, e o certo é que en este mundo todo o mundo se ofrece a colaborar e a axudar, sí, sí. Sí, sí. Entón ti venche de familia, pero como te introduciches neste mundo da... Pois é curioso, por un compañeiro de clase e un amigo, dende o 2016, bueno, finas 16, principios de 17, xa van 10 anos casi, Sí. casi, e eu, por exemplo, non había navegado nunca. E, de feito, o meu avó, que faleceu pronto por ir ao mar, curiosamente, sí que navegaba e, de feito, a miña nai ten recordos de reparar velas e demais en casa, e eu tiña unha desconexión moi grande, que foi o que na nosa vila sucedeu, que houve unha xeración que casi se perde a tradición, non? E eu a sensación que tuve ao navegar a vela foi algo indescriptible, non te podría decir con palabras, pero a sensación de estar navegando, moverse polo mar, sin escoitar motores, solo co empuxe do vento, para min foi algo que me fascinou. Desde ese momento que din en candela. Enganchado. Sí, sí, sí. E como foi esa primeira vez? Como quen che levou ou como foi? Sí, pois un compañero de clase me convidou porque ele xa estaba navegando e dixo, tes que vir a probalo, vas a ver como algo que nin te imaginas. E a verdade é que yo agradezco, porque dende aquela a sensación que tes cando navegas é maravillosa. Sí, sí. Carai, o sea, que animamos a todo o mundo a que o probe algunha vez tamén, non? Nos sempre intentamos promocionalo. De feito, no noso colectivo temos o dito de sempre que un socio ten que ser un novo navegante. Sempre hai que usar o boca a boca para que o proben. E, de feito, sempre intentamos de que un socio que saia navegar, unha parexa que saia navegar, invite a alguén, que convide a alguén para navegar con eles e introducila tamén, que polo menos o probe, non? E tamén o que estamos tratando este ano é intentar chegar máis á xeración, por exemplo, que en Cambados, antes de que marchen a estudar á universidade e demais, para que lles quede o xerme e a futuro teñan idea de, bueno, vou volver a probar e intentar mantelo, non? Claro. Porque así como na carpintería de Ribeira tamén falta un relevo xeracional, na navegación en sí tamén falta relevo. Si é certo que hai, pero que estaría ben que fóramos máis. Claro, dos socios que tedes, cal sería o perfil máis ou menos de idade? A media, nas estadísticas que temos, son entre 40 e 50 anos. Sí. Si é certo que tamén temos unha franxa de entre 28 e 35 que tamén navegan, pero a media son 40-50 en ese rango. E son todos de Cambados ou tamén hai Non, outras non somos un vilas? club bastante aberto e temos socios de Alemania, de Argentina, sí, bueno, son casos particulares, non? Pero é xente da contorna, sí. Moita xente tamén que nada da vila, pero está vivindo fora e quere apoiar o proxecto e ven na temporada de verán, sí. E agora neste verán, que tedes pensado facer así a nivel pois, de sair navegar? Cada canto saídes ou como vos organizades nese sentido? Pois xusto agora estamos intentando organizar a escola de vela, sí. Queríamos facer este fin de semana, pero cadra moi mal, porque por sorte ou por desgracia, o calendario de navegación tradicional está moi completo durante o verán, e nos adoitábamos facer a escola de vela os sábados, e seguramente vayamos a cambiar para intentar facer algún día entre semana ou os domingos, para que os patróns e patroas do colectivo poidan seguir acudindo aos eventos que se fan ao longo da costa galega e facer a escola tamén. Claro, porque hai moito evento e solápanse uns con outros, é non? difícil cadralo, sí, porque sempre algún socio o socia quere ir a un tal sitio ou outro sitio, entonces facer un mínimo de persoas que poidan dar a impartir o curso é difícil. Pero intentaremos facer en agosto, en setembro, facer a escola, sí. Aprocionamos por redes normalmente, sí. E canto se tarda máis ou menos en aprender a navegar? Aprender a navegar, nunca deixes de aprender a navegar, sí. É o cliché que podemos decir, non? Pero para que unha persona lle entre as ganas de sair a cotío, podemos decir que en 3-4 días, cambiando de patrón na embarcación para ir aprendendo diferentes cousas, en 4 días xa che pode picar o xerme e seguir con ganas de seguir navegando, sí, sí. De forma continua. Nos vemos moito nas escolas persoas que se achegan, que navegan un día, despois pasa un mes, volven a navegar outro día, e así un poquinho máis complexo collelo. Pero se o faz de unha forma máis continua, como todo, non? É máis doado chegar a
a coller confianza para navegar, sabes? Sin un patrón. Claro. A asumir o rol ti de patrón, vamos. Claro, Sí. que eso é complicado. Tes que sacar algún título ou simplemente con... Sempre recomendamos ter titulación, porque para embarcacións maiores a 5 metros é recomendable na normativa. Si é certo que para as dornas de 9 cuartas, como non pasan de 5 metros e é só navegación a vela, non é preciso titulación, pero non sempre o recomendamos. Para as medras tamén, para cando che queiras coller unha embarcación a motor, por exemplo, que aí sí que é totalmente necesario ter o título, e cando queres coller un barco a vela maior de 5 metros sí que é preciso. Xa. Sí. Agora estades abertos a que vos cheguen máis embarcacións, a seguir recuperando máis, ou digamos que tedes o cupo chego? Estamos en proceso de recuperar unha embarcación que xa disfrutamos dela durante o verán pasado, e consideramos que é preciso que o botarlle unha man e recuperala. Sí, estamos agora negociando co dono o tema da cesión, porque nos facer compras non o vemos nin viable para a asociación, pola inversión, nin ético tamén, porque a nosa forma de velo é recuperar un patrimonio que se vai a perder, entón nos traballamos con cesións, sin coste. Claro, para convencedes a xente para que vos la ceda. Sí, porque tamén para que se den conta de que eles teñan algo así, pero que dentro de 2 anos se o siguen sin coidar, é posible que non atopen nada cando vayan a buscalo. Entón, para que estén conscientes de que o patrimonio hai que coidalo tamén. Nos poñemos a nosa man de obra, por así decirlo, de forma desinteresada, e tamén queremos que os donos das embarcacións o fagan de forma desinteresada tamén. Bueno, pois para ir acabando, pois un poquinho esta reflexión que me estabas facendo de por que crees que é importante recuperar estas embarcacións, recordar como era esa maneira de navegar tradicionalmente aquí desta zona. Por que pensas que é importante? Por exemplo, falo na nosa vila, en Cambados. Somos unha vila que ten que mirar máis ao mar e recoñecer o seu patrimonio. Non? Moitas destas embarcacións foron o sustento de moitas familias. Cada embarcación era unha empresa no seu momento, antes dos anos 50, e darlle o valor que teñen é preciso. E consideramos que somos un colectivo que todavía non permea moito dentro da vila, por así dicilo, pero estamos traballando para que a xente teña consciencia de que o que nos recuperamos non só lo facemos para disfrutar delo, sino para que as futuras xeracións, os fillos e netos das persoas que agora dan o valor ou todavía non viron que ten valor, si o poidan ter e recoñezcan que a nosa vila, en canto a mariñeiro, ao termo mariñeiro, e fluvial tamén, vamos, tiña un patrimonio moi rico. E era unha vila que contaba con diferentes tipoloxías de barcos e cada embarcación tiña unha historia detrás. Sí. E dis que non calas moito en Cambados aínda, pero levades dende o 98, non? Dende o 98, sí. Sí. O sea, que xa levades unha trayectoria Vamos, importante. máis de 25 anos xa traballando na conservación e difusión do noso patrimonio. Sí. Claro, pois animamos a que a xente se chegue a vos, que vos siga en redes sociais, non? Tedes Instagram, supoño. Instagram, Facebook, página web e despois o boca a boca. Nós sempre estamos abertos a que calquera persoa que lle interese contacte con nós e poida coñecernos. Perfecto, pois moitísimas gracias, Rubén, por vires ata aquí e que sigades recuperando ese patrimonio de Cambados. Gracias a vostedes tamén por estar aí e vémonos na próxima entrevista.